Bos días, hoxe traemos un conto que espero que vos guste. O conto de hoxe titúlase Unha fábrica de bicos. Comezamos. A Mindy non lle gustan os bicos, nen sequera un pouco. Nin unha amiguiña, non lle gustan nada. A mamá, o avó, a madriña, todos os maiores dinlle que ten que dar bicos, non lle gustan. Para recibilos, aperta os beizos e pecha os ollos. Aguanta ben se os bicos non son moi longos ou se lle deixan respirar. Nunha ocasión na que se negou a dar os bicos que lle pedían, a nai preguntoulle cal era a razón. «Non me gustan», dixera convencida de que era un motivo suficiente para non ter que falar máis do tema. Pero a nai dixo que iso era imposible. Mindy replicou que igual non a todo o mundo lle gustan as croquetas ou os chícharos. A ela non lle gustaba dar bicos. Mais a nai continuou. É que ti non podes sabelo, porque nunca deches ningún. Aquilo fixo pensar a Mindy. Súa nai tiña razón. Nunca dera un bico. Sabería facelo? Xuntou os beizos e empuxou cara fora. Pero non saiu nada. Estaba claro que pasaba. A Mindy non lle saían os bicos. Ao primeiro pareceulle unha idea estupenda. Así non tería que dalos, nin llos pedirían. Mais logo pensou nun chisco e sentiu curiosidade. Que se sentiría? Antes de darlle tempo a poñerse triste, súa nai ofreceulle unha solución. Non te preocupes, todos temos unha fábrica de bicos debaixo da meixela. A túa aínda non debe funcionar, teremos que agardar. E coas mesmas acariñoulle a cabeza. Mindy agardou sentada na beirarrúa, á sombra dun carballo, á beira do mar, mais os días pasaban e non lle saían os bicos. Acabou convencéndose de que xamais aprendería a dar bicos e esqueceu o conto. Mais, un día, un pardal despistado, pum, bateu contra o cristal da ventá da cociña. Mindy saíu á porta a socorrelo. Atopouno deitado no felpudo, ferido nunha das patiñas. Colleuno no colo con moito coidado, mentras ao paxariño lle tremían as plumas. «Non teñas medo, eu coidarei de ti!» E sen pensalo, deulle un bico. ¡Mua! Aquel bico cheo do puré que estaba comendo derou sen pensar. Acababa de inaugurar a fábrica dos bicos. Puxérase en funcionamento e funcionaba moi ben, pois despois de curalo botou a voar con outro bico de puré. Así foi como Mindy, case sen decatarse, comezou a repartir bicos. Ao principio saíanlle case sempre despois de comer, e como moitas veces manchaba os bigotes, daba bicos de sopa, de leite, de zume, costeleta ou xoubas. Claro que iso só eran as primeiras veces, pois a fábrica de bicos que tiña tras as fazulas non deixaba de producir. Fabricou tantos, que acabaron por saírlle en calquera momento do día. ¡Mua! Foi así como Mindy descubriu que todos levamos dentro unha fábrica de bicos e que cada unha funciona de maneira diferente. Ela reparte os que fabrica acompañados dun bo sorriso. E,
Colorín colorado, o conto de hoxe está rematado. Esperemos que vos gustase o conto de hoxe. Vémonos no próximo conto.